Unha moza de 26 anos falecía esta mañana autoestrada preto de Bergondo. O seu coche saiu da vía, impactou coa medianeira e acabou envorcando. Quedou, como ven, totalmente estragado. Saúdos, moi boas tardes. Nuns minutos iremos ata ese punto. Tamén lles contamos que as gasolineiras, sobre todo as máis pequenas, están en pé de guerra contra a obriga de adiantar os 20 céntimos por litro para rebaixar o prezo do combustible. Sí, van ter que adiantar eses cartos dos seus ingresos e algunhas xa están pensando en pechar mañá. A Axencia Tributaria permítelles pedir un adianto para sufragar esas perdas. A ministra Montero recoñecía hoxe que o ingreso dos cartos que se pidan tardará uns días. Mañana ya se pone a disposición de todos ellos y de todas las gasolineras el formulario en la página web de la agencia tributaria y la semana que viene empezaremos a hacer las transferencias. Para mañana pedir un anticipo no hay ni siquiera fórmulas, ni está nada realmente na agencia tributaria, no tienen ainda o formulario ni nada. Esto es muy preocupante para nosotros, es muy, muy complicado decirle a los compañeros que tengan paciencia. Os economistas advirten de que a inflación en España é estrutural e persistente e aseguran que se recortará o crecemento económico. Fronte a esta inflación, os sindicatos piden subir salarios e que o Estado dé un bono de 300 euros para 9 millóns de persoas. Pensamos que hay que ser más ambiciosos. Otros países están haciendo bonos sociales, transferencias directas a la ciudadanía y nosotros pensamos que habría que tomarse en serio la posibilidad de instaurar temporalmente un bono social. Para poder continuar viviendo en las mismas condiciones que estábamos, es necesario que situemos esas cláusulas de revisión salarial. E tamén sobre o problema da inflación, falou Feijóo, pide máis medidas para contela, empezando pola baixada do prezo da enerxía que o goberno aínda non concretou. Tamén pola baixada de impostos que Pedro Sánchez prometera. Vamos a ver, insisto, si el gobierno quiere rectificar y enmendar o, por el contrario, quiere exclusivamente imponer unilateralmente este plan. Declaracións de Feijóo tras un consello da Xunta que aprobou o pagamento do bono social térmico para máis de 66.000 fogares galegos. Esta axuda complétase con 100 euros a maiores para cada familia. A medida pretende axudar os máis vulnerables a pagar as facturas da calefacción, a cociña e a auga quente. España e Portugal enviaron á Comisión Europea o documento conxunto para intervir os prezos enerxéticos e conseguir que baixen. Os dous gobernos socialistas defenden un prezo máximo do gas de 30 euros por megavatora, segundo conta a prensa portuguesa. Actualmente, o gas de referencia está a 110 euros. Cuca Gamarra será a nova secretaria xeral do Partido Popular. Comunicouse a través deste chío. Gamarra, coordinadora xeral do partido e voceira no Congreso dos Deputados, pasa a ser a número 2 da formación. O seu é o primeiro nome que Feijóo desvela do equipo que o vai acompañar a partir deste sábado cando sexa proclamado presidente do Partido Popular. En Rusia anuncia un alto fogo en Mariupol, a cidade máis castigada dende que comezou a guerra. Ucraína vai aproveitar este cesamento dos bombardeos para evacuar civis. Agora mesmo hai 160.000 persoas incomunicadas nesta cidade, mentres Moscova evacúa uns 300 soldados contaminados con radioactividade despois de estar atrincheirados en Chernóbil. Os negociadores de Ucraína non creen que poida celebrarse unha xuntanza entre Zelensky e Putin antes de 2 semanas. Se me lleva que entrábamos na primavera con tempo caloroso e solleiro, pero o inverno ainda lle quedaba algo que dicirnos. Neve, aí a teñen, callou esta noite na montaña de Ourense. Os camiños e os prados aparecían así esta mañá. Unha estampa bonita, pero curiosa, ás portas xa do mes de abril. Pois esa cota de neve pode baixar bastante nas próximas horas, igual que as temperaturas. Chega máis vento do norte e habemos notalo. En xeral, choverá menos a medida que avance a tarde.